As noites do Carballiño, as noites carballiñesas, as noites de San Cibrao baixo as estrelas acesas. E andar pola Mosquera, baixar a Praza Maior, a chegarme a Eira de Flores e o Arenteiro Cantador. Cuadrada Praza Maior, que fachendeas de urbana, tes un ventiño cantor e non sei que de aldeana. Eu nada quito nin poño, só digo o meu sentimento. A praza é o único soño do pleno do Axuntamento. Eira de Flores, xentil, labradora e feireante, engado puro e sotil, entre quedo e camiñante. Ei me poñer en camiño e meterme a vendedor. As feiras do Carballiño son unha festa maior. Hai un escuro misterio, unha fe ben verdadeira, na pena dos namorados, na pena namoradeira. Construíron rañaceos, deixaron rúas en luz e hasta incluso taparon o templo da Veracruz. Poñédesme luz nos ollos, ledicia no corazón, piñiños de vanga, sagra, cabanelas ou barón.